coñeceu a Pinto de Herbón. O Pinto convidounos a un magosto na súa aldea, era o primeiro magosto que se facía ali, en Herbón. Para que coñeceades Herbón, o campo da festa moi grande non era aproximadamente como unha, non sei, como unha cuarta parte desta aula, como moito. O escenario moi grande non era aproximadamente, pois, como tamén como unha cuarta parte desta mesa, porque era o remolque dun trator, pero de un trator pequechiño dun Pascualine, tamén coñecido como chimpín para traballar no pemento. E sabedes, en riba do Pascualine, en riba do chimpín, a Manu Chao, rei do rock and roll, cunha guitarra española, e a Pinto de Herbón, con un micrófono, co cable rachado, para que fixese ben ruido, cantando Nitramón, 15, 15, 15, Nitramón. Claro, a xente de Herbón non lles facía caso nin pouco nin moito, ninguén sabía quen era Manu Chao, e a Pinto xa estaban fartos del. Pero de súpeto subiu ao escenario ela, Mercedes Peón, que naquele momento actuaba no lugar da Televisión de Galicia, con aquelas guedellas, agora está rapadiña, maravillosas, longas e extensas, colleu a pandeireta e cantou, non tiña pandeireta, eu aquí nunca cantei, eu aquí nunca cantei, por ser a primeira vez non sei como salirei. Claro, entón, os vellos de Herbón, cando viron a Mercedes, a televisión, quixeron honrala como correspondía, subiron ao escenario e cantaron música verdaderamente grande. Para cosmopolitas nós, cantaron Ranchera Mexicana. Cuando estaba yo en la cárcel, solito me entretenía contando los eslabones que mi cadena tenía, que noites tan negras dentro da prisión soan os ferrollos, bum, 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 zoupa o corazón. E despois de Manu Chao, de Pinto de Herbón, de Mercedes Peón, dos vellos da aldea, subiron as rapaciñas que iban a clase de pandeireta, entón cantaban tamén pandeiretadas, tipo eu caseime no araño coa filla dun arañón e ela bonita non é profesión honrada non é. Pero sobre todo cantaron cancións dos 40 principales, nomeadamente cancións de Laura Pausini, que é o que se levaba entón. Se fue, se fue. E o Manu Chao flipaba e decía, mi madriña, isto parece Colombia. E non é Colombia, era Galiza, século XX, un lugar, insisto, no que, como comentaba ao principio, estaríamos no cu do mundo, pero temos bravura para tronzar o universo todo. A cuestión latexante é, 20 anos despois, que quedou, se me de rollo aquí, que quedou do Bravú? Pois penso que en principio non quedou nada. Dicir, unha etiqueta, que os rapaces xuntaron se inventaron unha etiqueta, como se fixo, se desfixo. Pero ao tempo, tamén penso que quedou todo, porque esa vehemencia, esa capacidade ou esa idea de fagamos as cousas nós, demos un pase, semos protagonistas, está totalmente aberta. E vemos que o que acontece actualmente na música galega, que hai 15.000 conxuntos que cantan en galego e que acadan todos os estilos e todas as posibilidades, dende o rap dos Tarros de Moscoso ou a música hortera de discoteca do Posito Mourente, absolutamente maravillosa, ou a obras experimentais como Fanny Alexander ou música electrónica como o Posito Telémaco. Esa capacidade de decir, nós non queremos ser espectadores, queremos estar no centro do mundo, ser protagonistas. Hai uns anos houve un congreso sobre galego e lusofonía en Santiago, chamábase Latín en Po, aludindo a unha peza do Caetano Veloso. Entón veu un poeta brasileiro, Wisnik, que non sabía onde quedaba Galiza, sabía das cantigas medievais, que era portuguesa, pero pensaba que Galiza que era unha rexión do norte de Portugal. E quedou absolutamente fascinado e comentou que Brasil era un desastre económico, político, social, militar, mas, sin embargo, en materia de cultura, era o único lugar do mundo que é centro, que non é periferia, como decía ele. Que todo o resto do mundo temos unha relación periférica co xigante do norte, cos Estados Unidos. Toda a nosa creatividade mira de reollo aos Estados Unidos e intenta imitala. Os Estados Unidos, que é? Pois é a tradición anglosaxona misturado con África. En Brasil non. Todo o que chega a Brasil inmediatamente é fagocitado e convértese en brasileiro. E que Brasil? Pois é Grecia, Roma, pola peneira de Portugal, que se encontra con África en América. Eu creo que cada vez que temos esa atitude de decir, imos ser centro, non queremos ser espectadores, queremos ser protagonistas, convertímonos literalmente nun auténtico Brasil. E hai unha realidade
teóricamente vulgar, triste, pouco valorada, mas absolutamente maravillosa. Temos diante do fuciño e non somos quen de vela. E xa vou rematar cun exemplo herculino. Unha vez tiña que facer unha reportaxe sobre os percebeiros, a épica e a mítica dos percebeiros da Costa da Morte, etc. Todo isto. Entón chamei a un par de amigos en Corme e non daba feito ningún contacto, ata que me dixo un señor: pero ti es parvo, rapaz. Era da Agra de Orzán, na Coruña. E como, claro, a Coruña, insisto, como pode ser Vigo, é un resumo de toda Galiza. Toda a xente da Agra de Orzán veu da Costa da Morte. Toda a xente, iso non se conta, pero así, toda a xente dos Mallos veu da parte de Ourense. Toda a xente dos Castros viñeron da zona de Friol e de Lugo, etc. Ben, pois este señor, como era da Agra de Orzán, era da Costa da Morte, díxome: Xuso, ti pareces parvo. Andas buscando percebeiros pola parte de lonxe e tes percebeiros diante da tua casa. Efectivamente, eu era parvo. Diante mesmo da miña casa, no bar Tolín, estaban os máis sabios percebeiros que apañan o percebe xusto a carón da Torre de Hércules. A Torre de Hércules, que todos visitastes, está rodeada de pedras percebeiras: a rabaleira, o gueibouteiro, o xogadoiro, os coitelos de terra, os coitelos de mar, o boi, a vaca, o becerro, o becerriño, en fin, cosas que ninguén conta, pero que están aí. Nese bar atopeime un home sabio, Milucho Mariñas, un home que coñecía todas as pedras de percebe dende Avilés a Corrubedo. E logo tamén atopei a dous rapaciños novos, e ao comezo non querían falar moito, e logo se cadra falaron demais. Dicían que estaban, sí, claro, que estaban un día collendo percebe xusto carón da Torre de Hércules, nunha pedra que chama a Rabaleira, nunha situación, digamos, alegal, por non decir profundamente irregular. Estaban collendo percebes en veda, cando non se podía. E de súpeto, pasou por enriba deles un helicóptero. Colleron medo, dixen: mi madriña, o helicóptero da Comandancia de Marina, xa nos viron, imos ir para a cárcere, imos ir todos polo caldeiro, pero o carto é o carto, así que seguiron traballando no percebe. E volve pasar o helicóptero outra vez. Nada, xa quixeron marchar, xa estaban marchando por último momento, miraron para esa piña de percebes tan bonitiña, si un poquinho máis xa levamos. Estaban traballando nela, e volve pasar o helicóptero, pero esta vez xa se puxo xusto en riba deles, peiteándolles as guedellas. Tiraron con todo, saíron correndo, foron para arriba, e cando chegaron arriba, viron a realidade. Era o helicóptero da Volta Ciclista a España, que pasaba pola Coruña, e imaginádevos que imaxen tan pintoresca para o realizador madrileño ver os perceberos en la torre. Ben, entraron no bar, entraron pola porta, e conforme entraron, dixeronlle os compañeiros: que guapos saístes na televisión. Pois isto é o que quería contarvos, esa experiencia de 20 anos, vivimos no cu do mundo, pero temos bravura para tronzar o universo todo, inventamos o bravú, creo que hai un novo milenio para inventar moitas cousas, porque este mundo é realmente maravilloso. Moitas grazas, e ata outra aventura. Se agora queredes facerlle algunha pregunta, temos máis de media hora para... Chegou o tempo, xa te dixe. Sí. Eu quería preguntarte se o rock galego pode chegar a triunfar nos 40 principais. Sí, é o máis sinxelo do mundo. Sabedes que os 40 principais é unha cuestión meramente económica, de relación entre as compañías de discos e a cadena SER neste caso. Entón, cando aquí haxe unha compañía de discos que sexa quen o que teña capacidade económica de pagar X euros para que soen os 40 principais, soarán. O rock galego non hai ningún estigma contra o rock galego. Todo o contrario, non ten ningún pecado original. Cando é certo que case sempre se moveu nunha posición de marginalidade, pero cando se deu unha oportunidade, triunfou. E acabou o centro. E todos vos vivistes ese momento. Cando a Televisión de Galiza fixo algo tan evidente, porque foi creada para iso, como gravar unha serie de vídeos de conxuntos que cantaban en galego, provocouse un auténtico fenómeno cultural que foi o Xabarín Club. E todos sabedes as cancións do Queimando do Río Tea, e todos sabedes, claro, e todos sabedes as cancións dos Heredeiros da Cruz, e todos sabedes a Silvia Superstar cando cantaba en galego. Non hai ningún problema, todo o contrario, é